Máis de 500.000 persoas van visitar o parque este ano, as illas. Por lo tanto, hai que permitirlles que as coñezan, que as disfruten, pero sobre todo que as respeten e as conserven. Por lo tanto, isto require un traballo de control, un traballo de información, un traballo de conservación que hai que facer pois para que sigan tendo ese valor e que moitísima xente máis, seguro, que querería visitalas, que o poida facer nun futuro de xeito ordenado, garantindo que todo funciona axeitadamente. Cada vez, además, teñen máis, nos contaban tamén máis conexión, pois, por exemplo, con peregrinos que veñen facendo o Camiño de Santiago, moi de lonxe, xente de Estados Unidos, nos contaba tamén que ven a visita as illas como unha parte unha etapa máis do seu peregrinar ata Santiago. Creo que eso interesa moitísimo tamén difundilo, ese tipo de visitantes, tamén hai que polos en valor e é unha nova orientación do que pode ser o parque. En definitiva, hai moitísimo traballo feito, moitísimo traballo por facer. Isto é unha dos emblemas de Galicia calidade, polo que nos identifican en moitísimos sitios e por eso temos que seguir mimando. E eu agradezo moitísimo a implicación de todo o mundo, da Administración Municipal, dos concellos que están directamente implicados, afectados, por suposto do Goberno Central, que tamén sigue sendo unha parte moi importante, xa digo, de toda a plantilla do parque, da Diputación e de todos os que traballan coa Consellería de Medio Ambiente á cabeza para que todo isto, insisto, se manteña e mellore para disfrute de todos. Como decía Pepín, remato xa, o parque é de todos, e, polo tanto, todos temos que aportar e estamos interesados en que vaya o mellor posible. E agora, o inicio da época estival de maior afluencia, de maior tensión, polo tanto, polo número de persoas que o vai visitar e cando temos que esmerarnos especialmente e que as cousas funcionen bien. Polo tanto,